Ola, son Sabela Salgueiro e douvos a benvida a este espazo no que imos a falar das actitudes sexistas na nosa era. Hoxe profundizaremos sobre o que é o sexismo tradicional e o moderno e como inflúe na nosa era, como se representa e como se manifesta na nosa actualidade. Abordaremos os diferentes xeitos de sexismo, dende o tradicional ata o benevolente, e analizaremos como todas estas actitudes persisten na nosa sociedade a día de hoxe e como as infravaloramos e como moitas veces persisten dese xeito máis sutil. Ademais, exploraremos como os medios de comunicación e as redes sociais contribúen a perpetuar todos os estereotipos asociados a todas estas actitudes sexistas e influen nas relacións que temos coas persoas e nas relacións que temos de poder en canto ao xénero. En primer lugar, gustaríame facer unha pequena introdución sobre o sexismo. O que imos a facer é comprender as diferentes formas de sexismo e como foi evolucionando até os nosos días para coñecer que se entende ou como se define o sexismo moderno. En primer lugar, que é o sexismo? O sexismo é a discriminación das mulleres baseada nos estereotipos de xénero. Podemos identificar o sexismo de dous xeitos, o sexismo tradicional e o sexismo moderno. Ben, no sexismo tradicional, que acontecía? Pois acontecía a discriminación aberta e hostil hacia as mulleres, considerando que son inferiores aos homes. Un exemplo pode ser esa concepción tradicional de que as mulleres deben estar no fogar, ocupar o espazo privado, e os homes poden ocupar os espazos públicos. Sen embargo, o sexismo moderno fai algo moi sutil e moi encuberto, é dicir, nega que as mulleres sufran desigualdades, pero realmente estáse exercendo o sexismo igual. Cando, por exemplo, repartímonos as tarefas do fogar, pero quen vai a todas as reunións do colexio dos nosos fillos e fillas segue sendo a nai. Ou cando esa nai é a que se encarga de tender a lavadora, de pensar que se vai a comprar mañán, pensar cal é a lista desa compra, por exemplo, pensar, en todo o que supón, por exemplo, a carga familiar. Non é suficiente con que un faga comida e outro lave a louza, senón que tamén é preciso que se dividan toda esa carga familiar. Gustaríame agora que anotaras nunha lista todos os exemplos de estereotipos de xénero asociados co sexismo tradicional e todos os estereotipos de xénero asociados co sexismo moderno. Convídote a facer esta actividade, xa que podemos profundizar e comezar a darnos conta das pequenas cousas, quizáis máis sutís, nas que non nos paramos a reflexionar tanto, pero non deixan de ser actitudes sexistas e estamos a sufrilas e a vivilas na nosa vida. Imos a profundizar un pouquiño máis no sexismo moderno. Como acabamos de falar, o sexismo moderno dice que as mulleres non sufren desigualdade, é dicir, negan a realidade que estamos a sufrir as mulleres ao longo da nosa vida. Sobre todo, susténtanse en que xa non existen estas desigualdades polo que as mulleres están a vivir nas mesmas condicións que os homes, cousa que é errónea. O sexismo moderno dificulta moito o recoñecemento das desigualdades. E que fai isto? Pois, se nós non somos capaces de ver o que está acontecendo, malamente imos a poder intervir e, por suposto, combatir todo este tipo de desigualdades. Se a este sexismo moderno lle sumamos tamén os estándares tan férreos de beleza que impregnan a realidade das mulleres, temos un cóctel de estereotipos que é brutal. Estes estereotipos de xénero que están facendo e que finalmente se perpetúen estas desigualdades entre os homes, que como vimos nalgúnha outra sesión estaban na xerarquía do xénero por arriba, e as mulleres que están na xerarquía do xénero por abaixo. Por qué? Porque seguimos considerando os homes seres, é dicir, que fan as cousas para si mesmos, e as mulleres como obxetos, é dicir, que fan as cousas hacia os demais co obxectivo de dar prazer a estes seres. As mulleres na nosa sociedade están catalogadas como un obxecto de desexo para os homes e de prazer para eles, non para si mesmas.
Os estándares de beleza son unhas normas impostas socialmente que é moi complicado que poidamos chegar a cumplir e acaban tendo consecuencias moi nocivas e moi negativas. Se xa estiveron sempre, a día de hoxe que as redes sociais, que a creación de filtros e incluso que a manipulación das nosas imaxes e vídeos a través da inteligencia artificial contribúen a que estes estándares de beleza sexan cada vez máis irreais e nos dificulten moito recoñecelos, porque moitas veces creemos que unha imaxe que estamos vendo é totalmente natural, nós queremos ser así tamén na nosa vida, pero realmente esa imaxe non é natural, esa imaxe está posproducida. Estas normas sociais que dictaminan estes estándares de beleza afectan as persoas, pero fundamentalmente afectan as mulleres. Afectan as mulleres exercendo unha presión brutal sobre elas para que se vexan perfectas, que entren perfectamente nese estándar, nese canon de beleza, o que provoca moitísimas veces un malestar emocional brutal. É dicir, temos ou ensínannos a ter un mal autoconcepto. O autoconcepto son esas cualidades que creemos que temos, non? Unha mala autoestima, que son, cando recoñecemos esas cualidades, damoslle un valor máis positivo ou negativo, non? Pois a autoestima fundamentase pois, nesas cualidades que nos lle damos un valor positivo, pois estes estándares de beleza afectan tamén a nosa autoestima e, por suposto, a nosa autoimaxe, é dicir, como nos vemos en fronte ao mundo, como nos vemos en fronte a un espello. Todo isto pode acabar desencadenando incluso en trastornos de conducta alimentaria. Hai moitos estudos que falan e corroboran este dato. Aínda que os trastornos de conducta alimentaria poden sufrilo tanto mulleres como homes, principalmente sufren mulleres. E sufren as mulleres por estes estándares de beleza mesturados cos estereotipos de xénero que se nos volca en riba de nós e que moitas veces non nos ensinan a desmontar, desmitificar ou a romper con esas crenzas que non se basean na realidade. Como falábamos antes, os medios de comunicación influen directamente tamén o resto das xentes de socialización, como a familia e a escola, pero fundamentalmente os medios de comunicación, non? Quen son as nosas referentes na televisión, quen son as nosas referentes na prensa e, sobre todo, quen son as nosas referentes nas redes sociais. Isto non só afecta aos adolescentes, senón que está comezando a afectar a nenas e nenos, incluso as persoas máis maduras e persoas adultas maiores, xa que estamos constantemente metidas e metidas nas redes sociais. Estamos constantemente consumindo contido que reflicte unha realidade que non é o que nos representa. É imposible que eu me levante da cama con el contouring hecho, con la bichetomía e con uns pestañóns enormes. Moitas veces incluso se nos vende como un autocuidado, non? Vai, mímate, cuídate, por suposto que nos temos que autocuidar, pero non se pode converter nunha esclavitude. Poñovos un exemplo. Se eu decido poñerme uñas, non? Estupendo, un rato que vou e que me poño para min mesma, no que me estou cuidando, ou para min mesmo, e chego ali e de repente teño que volver ao outro mes seguinte, e o outro. Entón, algo que empezou como un acto de valor e de autocuidado para min, acabase convertendo nunha esclavitude. Con isto non quero decir que non nos poñamos uñas, todo o contrario, o único que quero decir é que debemos ser conscientes de que esos actos de autocuidado son para nós. Son eso, autocuidado. Non se poden convertir ou non podemos permitir que se convirtan en esclavitude destes estándares de beleza. Volvendo ao sexismo benevolente, unha vez que nos quedou claro este cóctel do que se nutre este tipo de sexismo, temos que ter algo moi claro e é que o sexismo benevolente o que fai é idealizar os roles tradicionales das mulleres negando que sigue existindo unha desigualdade. Actualmente estamos a vivir un movimento en internet que se chama Tradwife, no que hai moitas creadoras de contido que o que mostran nas súas canles son esas mulleres exercendo eses roles máis tradicionais, non? E isto que fai todo isto? Pois contribúe, unha vez máis, a esa perpetuación dos estereotipos de xénero, en definitiva, esa perpetuación do machismo e da desigualdade.
Os efectos deste sexismo benevolente é que reforza eses roles subordinados das mulleres fronte aos homes como dominantes dese tipo de situacións e limita moito as oportunidades que temos as mulleres. Este sexismo benevolente non só se ve na nosa vida privada, senón tamén na nosa vida pública, na nosa vida laboral. Isto pode influir nos nosos espazos de traballo, incluso nos nosos espazos de lecer. Ben, e como podemos analizar todo isto? Pois podemos analizalo cun concepto que se chama o sexismo ambivalente. É dicir, a través do sexismo ambivalente podemos recoñecer as actitudes hostís e as actitudes benevolentes do sexismo, cales son as súas manifestacións e como poder educar para que eso non aconteza. O sexismo hostil e o sexismo benevolente non deixan de ser as dúas caras dunha mesma moeda. O sexismo hostil considera as mulleres como un grupo subordinado valorando única e exclusivamente a súa apariencia física, mentres que o sexismo benevolente o que fai é idealizar as mulleres neses roles máis tradicionales, negando que exista a desigualdade. Imos a recapitular. Estivemos falando do sexismo tradicional. Ese sexismo tradicional ou hostil evolucionou nos nosos días, na gran maioría dos casos, a un sexismo benevolente, pero en outros moitos casos temos que seguir falando de sexismo ambivalente, é dicir, dese sexismo que ten trazos ou rasgos do sexismo tradicional e trazos ou rasgos deste sexismo benevolente. Que provoca todo este tipo de situacións sexistas? Pois provoca as actitudes sexistas. Dentro desas actitudes sexistas temos a obxectivación, a autosexualización, a sexualización e a hipersexualización. Para diferenciar entre obxectivación e sexualización, temos que ter claro que a obxectivación é a reducción dunha muller á súa apariencia física, mentres que a sexualización é valorar as súas mulleres polo seu atractivo sexual, é dicir, perpetuar unha vez máis esa desigualdade. Como estivemos a falar antes tamén, os medios de comunicación, os mass media, que lle chamamos na actualidade, influen dun xeito moi férreo na percepción que nós temos deste tipo de sexismo, de todas estas actitudes. A exposición constante a todo este tipo de contido que sexualiza as mulleres o que fai é influir na percepción que teñen as persoas sobre os xéneros e sobre as actitudes sexistas. Todo isto ten unha implicación moi grande e un impacto moi grande especialmente nas persoas máis xóvenes. Por qué? Porque os xóvenes e as xóvenes o que están facendo é consumir este tipo de contido, sobre todo a través das súas redes sociais, constantemente. Todo o tempo. De feito, as redes sociais están preparadas para iso, para que ti te enganches aos contidos que se expoñen nesas redes sociais. Por iso, a nosa mocidade é moito máis propensa a adoptar todo este tipo de actitudes sexistas, porque ademais creceron escoitando que a desigualdade xa non existe. Isto é un tipo de sexismo, non? E, sobre todo, a normalizar a obxectivación. Que consecuencia nefasta e negativa ten principalmente para as mulleres a obxectivación? Bueno, pois que esa obxectivación acaba derivando moitas veces na autoobxectivización. Que é a autoobxectivización? É cando as mulleres nos vemos a nós mesmas a través dos ollos dun ou dunha terceira, non? É dicir, cando nós somos esa xueza implacable, somos sexistas con nós mesmas, porque tamén nos ensinan a ser dese xeito. E iso ten moitas consecuencias negativas, a principal, sobre todo, é os trastornos de conducta alimentaria, como estivemos falando antes. A normalización da obxectivización ten unha gravísima consecuencia principalmente para as mulleres, que é a autoobxectivización. E que é isto? Pois é cando as mulleres nos vemos a nós mesmas a través dos ollos dun terceiro. É dicir, nos, en lugar de poñernos as gafas violetas que nos axudan a crear ou a entrenar unha conciencia crítica feminista, o que facemos é poñernos as gafas do patriarcado para vernos a nós mesmas. Isto moitas veces fainos creer que o noso valor non está quizáis en quen nós somos, na nosa personalidade, nos nosos gustos, nos retos aos que nos afrontamos, senón que está única e exclusivamente no noso corpo.
e acabamos queréndonos ese discurso. Incluso dun xeito positivo, porque incluso nos pode agradar que, por exemplo, continuamente, pois a nosa parella nos este eloxiando con comentarios sobre o noso corpo. Que está ben, sempre que sexan consentidos e sempre que sexan complementarios a outro tipo de comentarios, que non única e exclusivamente manteñamos relacións con interpersoais polo valor do noso corpo. Como estábamos a falar, as redes sociais xogan un papel crucial á hora de difundir e normalizar todas estas actitudes sexistas. Promoven todo este tipo de contido sexualizado, deste tipo de contido que perpetúa os estereotipos de xénero e non nos permite fomentar a igualdade de xénero eliminando ou loitando contra este tipo de desigualdades. Para finalizar, imos a facer unha pequena recapitulación. Hoxe estivemos a falar do que é o sexismo. O sexismo son esas actitudes de discriminacións baseadas nos estereotipos de xénero. A día de hoxe seguimos a identificar o sexismo tradicional, que é hostil, e o sexismo moderno, que é benevolente. Cando mesturamos os dous, o que obtemos é o sexismo ambivalente. Todo este sexismo acaba producindo as actitudes sexistas de obxectivación, autoobxectivación, sexualización e incluso hipersexualización. A día de hoxe, todo isto perpetúase non só cos asentes de socialización primaria, sino fundamentalmente e cada vez un paso máis axigantado a través das redes sociais. Moitas grazas por participar nesta sesión e convido a que deixes os teus comentarios nas miñas redes sociais.